co fin de fomentar o comercio e a hostelería locais, dous dos sectores máis afectados durante a pandemia. O Executivo boirense vén de presentar unha proposta coa que pretende adaptar os baixos comerciais baleiros e destinalos a vivendas de uso turístico. A iniciativa, que partiu da propia área de urbanismo, contribuirá tamén á recuperación de determinadas zonas urbanas deprimidas, como é o caso da Rúa Principal ou a Avenida de Barraña. Darlle unha segunda oportunidade a todas esas instalacións, a todos eses baixos que hasta ahora se viñan denominando como baixos comerciais e que están sin utilizar a día de hoxe e que xa levan moito tempo sin ser utilizados, non? Son fórmulas moi vinculadas ao turismo familiar, ao turismo de grupos, de pequenos grupos de amigos, que por lo que estuvimos vendo e lle pusimos o alcalde encima da mesa xeneran dinámica entre o pequeno comercio, porque é unha zona de pequeno consumo cotidiano que dinamiza a zona, e dentro das posibilidades do que é a normativa autonómica e do que é o noso planeamento municipal, pois vemos que nun porcentaxe moi alto esos locales poden ter cabida para a súa transformación en aloxamento, non? Temos unha oportunidade de ouro agora pensando no Camiño a Santiago a Ourixe, que, por cierto, pasa por estas zonas que estamos falando concretamente máis, vamos a decir, máis deprimidas, non? Nese sentido, a hora de velo como área comercial e hostelera, non? A proposta poderá sair adiante para aqueles locais que cumpran unha serie de requisitos, como son especificacións técnicas en canto a altura ou superficie, entre outras. Para iso, o Concello habilitará un servizo de información municipal, aonde os propietarios interesados poderán dirixirse para solucionar todas as dúbidas que vayan xurdindo.